Galicia é coñecida como o país dos 1000 ríos e, como non podía ser doutro xeito, é o país das 1000 pontes que unen vilas, parroquias e comunidades enteiras. Algunhas son obras mestras da enxeñaría, como a Ponte Vivei en Ourense. Construíron os romanos hai 2 milenios e aínda se emprega para o tráfico rodado. Pero outras acaban así, como a de Mosteiro en Cervantes, a ponte que comunica esta parroquia caeu derrubada na primavera e aínda segue sen amañar para desgusto dos veciños da zona. Non hai por onde pasar. Por os mesmos servicios que tiñan, facer media hora ou 20 minutos, media hora de recorrido. Non houbera un entierro, pois que sería unha cousa moi dramática, ter que ir por outra, pola montaña, baixar aquí, volver a subir. E aquí hai moitas estruturas que non son capaces de resistir a forza da auga e os arrastres que levan os ríos nas crecidas. É o caso da ponte da Barxa do Bolo, arrasada en 2019. As obras para sustituíla non comezaron ata este ano. Tamén é o caso da ponte de Xunqueira de Espadanedo. A estrutura non puido soportar as fortes chuvias do febreiro do ano pasado, aínda que desta vez reconstruíuse en tempo récord. É que a ausencia destas infraestruturas básicas pode ser un problema de primeira orde para os seus usuarios. No país dos 1000 ríos, non ter pontes pode converternos no país das 1000 illas. É o que lles pasa a eses veciños cos que te atopas en Arzúa, Fátima. Un ano sen a súa ponte levan, non? Pois estades vendo esta ponte sobre o río Iso aquí en Maroxo, en Arzúa, o estado no que está, leva así un ano xa, nos estamos pois con todos os veciños de aquí de Maroxo. Claro, Luís, esta situación é incomprensible, non? Sí, é un pouco incomprensible, levamos un ano fixo ayer pola tarde e seguimos igual que hai un ano. Nadie veo aquí decir que, bueno, aí ates. E os veciños somos os perjudicados, que somos os que pasamos por aquí todos os días. Pero que lle pasou á ponte? Pois a ponte, así, sin máis ni máis, pois dun día para outro, pois caeu. Responsables? Pois non sabemos quen somos responsables, pero bueno. O que está claro é que tanto peso de tantos camións de madeira, o paso dos camións de autovía, bueno, pois axudarían a que era. Pero bueno, non sabemos que é o responsable, pero a ponte está para ver. Queredes arranxala canto antes. Que non la arranxe o antes posible. Estamos aquí con máis veciños e outro Luís, neste caso gandeiro. Claro, no teu caso é algo complicado traballar. Sí, claro, temos unha explotación do outro lado e temos un lote de hectáreas deste lado para facer o laboreo que pois, temos que facer un rodeo de 7 kilómetros para poder executalo logo. Cada día? Home, cada día non, na época do laboreo da terra e da recollida e abonado. Pero bueno, bastantes días ao ano, sí. Outro veciño tamén, estamos aquí con Xosé Luís, no teu caso tamén estás na mesma situación, pero... Eu estou igual que Luís, pero bueno, eu non teño fincas do outro lado. O que pasa que eu, como veciño, todos os veciños somos moi afectados, porque realmente hoxe pola actividade que teñamos, ou ir ao centro médico e ir a tal, dependemos da vila. A vila vaise 1 a 2 veces ao día. Non é que non teñamos alternativa, pero a máis directa é esta. Por iso que xente como a min, que vai varias veces ao día á Vila de Arzúa, ao final do ano, é moito tempo, é moitos kilómetros que faz sin necesidade. E aquí non toma medidas ninguén. É o que protestamos, porque a veces se toman dunha vez. Pois con estas palabras dos veciños de aquí de Maroxo quedamos, efectivamente, pois a ver se soluciona canto antes esta situación. Pois sí, de feito, bueno, pois o Concello que di que seguen pendentes de que o Ministerio de Transporte dé luz verde a esas obras. 12:44 minutos do mediodía, continuamos con máis anomalías, neste caso en Bueu, aquí despois de moitos anos loitando para que lles ampliaran un camiño para que puidera entrar unha ambulancia, ampliación, sí, fíxose, pero non con resultados agardados. Os veciños da Roza, en Bueu, levaban máis de 2 anos reclamando a ampliación de 2 camiños polos que nin sequera collía unha ambulancia. Por fin, o mes pasado, iniciáronse as obras de anchamento. Pensaban que xa remataba aquí a historia? Poden comezar a intuir que a resposta é non. Retrocedemos no tempo.
Chegar a un acordo de ampliación non foi coser e cantar. Fixeron falta reunións veciñais, concentracións e incluso movilizacións con cortes no tráfico. Houbo veciños que incluso cederon terreos propios. Son dúas as vías afectadas, o camiño da Sobreira e o camiño da Torre. Pois ben, por falta de orzamento chegouse ao acordo de priorizar o ancheamento do camiño da Torre, xa que ali viven varios veciños que precisan da ambulancia case todas as semanas e mentres non haxa ampliación, o camiño teñen que facelo a pé, en cadeira ou, con sorte, en Padiola. Así, chegamos ao 23 de setembro, día no que se iniciaron as obras de ampliación do camiño. Parecía que o esforzo por fin dera os seus froitos, pero resulta que coas obras a medio facer, os veciños decatáronse de que a amplitude tras a reforma seguía sen ser suficiente para que entre unha ambulancia. O camiño mide agora pouco máis de 2 metros, antes apenas chegaba ao 1,5 metros. Os veciños da Roza non dan crédito que están a vivir. Canto máis terán que agardar para que unha ambulancia poida atendelos na porta da casa? A verdade é que é normal que estén cabreados, pero a ver, Bernardo, canto mide unha ambulancia? Pois imos velo, Rocío, pero o certo é que unha vez máis volvemos falar de vehículos que para ben ou para mal son indispensables no noso día a día, pero atopan trabas no camiño. Lembran cando contamos aquí no programa que en Fornelos de Montes os veciños pois compartían a súa queixa porque o coche fúnebre non daba pasado no lugar da Lenda Baixo? Pois ben, hoxe situámonos no lugar da Roza, na parroquia de Beluso, en Bueu, concretamente nos camiños da Torre da Sobreira, vimos de escoitalo, que unen varios núcleos de vivendas. Os veciños cederon terreos para que se ampliase ese camiño e puidese pasar unha ambulancia tras moito tempo pedindo. Están, por supostos, contentos coa actuación municipal, pero a obra non solucionou o problema. Por qué? Tras a ampliación, a vía pasou a medir 2,15 metros, pero a ambulancia segue sen poder pasar. Por qué? Vemos as dimensións deste vehículo sanitario. Unha ambulancia de tipo asistencial, a tipo C, con soporte vital avanzado, a máis de ter unha longitude de entre 5, 6 ou 7 metros, pesar 4 toneladas de media e roldar os 3 metros de altura, o seu ancho, aquí o ven, vai dos 2,20 metros aos 2,5 metros. Se a vía ten de ancho 2,15 metros, faltan centímetros. Imos ata alí para saber que puido fallar e comprobar esa medición, porque calquera veciño pode requerir asistencia e urxe unha solución, non, Óscar? Aí temos a medición en directo, compañeiros, e vemos que agora mesmo non temos que sacar todo o metro. Canto mide isto? 2,30 moi escaso. 2,30 moi escasos é o que nos marca. Xa podedes recoller o metro, compañeiros, porque temos aquí os veciños que me estaban, pois precisamente, dicindo o problema que teñen por este camiño no que efectivamente aínda non pasa a ambulancia, pero que vos levades moito tempo pedindo isto. De feito, xa tiñades que ter listo para a primavera, era? Efectivamente, hubo un compromiso do Concello de Bueu que iba a estar listo en primavera, atrasouse o tema de facer a obra, dixeron no mes de agosto, empezou a obra no 23 de setembro. E resulta que necesitamos que os veciños utilicen, ou sea, teñen a necesidade de utilizar a ambulancia, e cando veo a ambulancia, quedou a ambulancia trincada, ou sea, non pudo pasar. E entonces, dende aquela que hai unha semana, estamos á espera de que o Concello nos dé unha solución, porque o tema é gravísimo. Non estamos falando dunha farola, estamos falando dunha acceso a ambulancia, que vimos pedindo xa dende hai 2 anos. E o tema está sen resolver. 2 anos, o tema sen resolver, é certo que se fixo esa comprobación hai nada, porque a obra acabouse a semana pasada. Bueno, acabouse non, ainda teñen que meterlle formigón a toda a pista, pero bueno, eles deronse conta que efectivamente non pasaba a ambulancia, que trouxeron aquí unha ambulancia, e agora estamos esperando a ver cal é a solución que lle dan aos veciños. De momento non nos dan ningún tipo de explicación. Viñeron aquí, a ambulancia non entraba, se marcharon, e non sabemos máis nada. Agora mesmo, esta é a situación, os veciños piden ese acceso da ambulancia como un dereito fundamental. Sí que é certo que estamos ao ladiño da igrexa, ao ladiño de Bueu, ao ladiño de absolutamente todo, e por este camiño é imposible, queda comprobado con eses 2,30 que acabamos de facer aquí a medición en directo, que é imposible que pase unha ambulancia. Moitas grazas aos veciños por recibirnos e ensinarnos pois esta situación que temos aquí, en a que xa incluso derribaron un cachiño de muro e aínda así non é suficiente para que pase unha ambulancia, compañeiros.
Non cabe, querido Óscar, como comprobastes aí empíricamente. Moitas grazas, ademais, estes veciños que nos reciben sempre con tanto cariño o termómetro. María, pois aquí, claro, temos o Concello pendente de que lle cedan aí uns terreos para seguir ancheando, a ver se vai. Pero vamos a ver, digo eu, se temos 2,15 nos ceden terreo, que máis dá? Dalle 4, dalle 5, que vayan dúas e crucen sen problema, porque que ir calculando aí o milímetro... Claro, pero aquí que che cedan medio metro nunca é doado, Xosé Antón, non? Vamos a ver, a pregunta é, o que fixo o proxecto de reforma non colleu unha cinta e mediu como mediron os veciños ahora? Pois porque claro, xa sabía... Sí, pero antes comentamos que temos precedentes onde algo tan evidente despois na práctica non o é, non? Non entraban os trens nos túneles. E vamos a ver, e ahora en serio, que non fai falla ter estudos para iso. Ahora en serio, estábamos falando antes, María está falando de eso do dereito administrativo, hai unha figura que é a expropiación forzosa, vale? Hai momentos en que en determinadas cousas pois habrá que utilizala e para eso están as administracións públicas para poder, e hai un procedemento moi que leva moito tempo e que funciona cando ten que funcionar, e cando hai que facer unha obra deste tipo, pois habrá que utilizala e punto. Efectivamente, porque está aí en xogo un dereito fundamental que entre unha ambulancia. E non estamos falando tampouco de casas, estamos falando dun muro. Efectivamente. Bueno, pois moito ánimo a eses veciños.